Internacional, a ver, un aplauso tamén por Dirección Internacional, eso sí. Isto é unha loita que despois de moitos anos se deu gañando, teño unha sillareira aquí que é das máis fies, agora que sexa da sola. Seguramente que fose de interés turístico regional era aplaudían tamén, verdad? A ver, damos unha idea da importancia que ten esta categoría dentro das festas de Galicia. Bueno, para verlo o máis rápido posible, dicimos que só hai 4 festas declaradas de interés turístico internacional en Galicia. Unha delas, é o Apóstolo Santiago, a outra, os vikingos de Catoira, a terceira, o Festival do Mundo Celta en Ortigueira, e a cuarta, a Rapa das Vestas. E non hai máis que esas 4. Como comprenderedes, é moi importante para Sarocero, para a Rapa, para a Asociación Rapa das Vestas, para as administracións, para todo o mundo, que dun xeito ou outro, para todos os que existides, que fan posible esta Rapa, foi tras institución final. A primeira hora da historia da Rapa. E non sei da pata onde está ensayada, que nos estadios de fútbol botan aí un montón de tempo. Bueno, escoitamos os gaiteiros e logo ven se perfeccionar un robo. Vamos por outro lado, vale? Empezamos lá. Hai que levantarse con forte esta punta de aí, Veña, a segunda hora da historia da Rapa. Que ninguén quede sentado, 1, 2, 3, arriba Sabucelo ahora, veña. Aí está ahora Sabucelo, que nos vaya bien arriba. Eso. Moi ben esa hora. Isto saben los libros de historia, están pasando a historia da Rapa, sí señor, sí señor. Outra cousa que non se... porque se asustan. Vamos a seguir lo máis que podamos. Inteiros que andamos cada volta e nos contando porque están a punto de entrar os cabalos, os grandes protagonistas da festa. Aí daí os primeiros, non lle aplaudimos, non lle aplaudimos. Son as bestas máis bravas do mundo e máis nobres do mundo. É a loita nobre entre o home e a besta, en que igualdade, forza e inteligencia. As bestas de Sabucelo, preparad as bestas do santo, agora xa todos sabedes distinguir. Unha das preguntas máis frecuentes de toda a xente que se achega esta Rapa, que sempre nos falla, é cantos cabalos pode haber no curvo? O pé de 200. Se desgante vos o pé de 200 cabalos, máis ou menos. Vedes como máis novos retiran os poucos ese ritmo ciático dos máis novos e as máis novas de Sabucelo.
Diba?